só falou de dúas partidas específicas que se modificaban, se mal non me lembro, hoxe avanzaron un pouco máis. En todo caso, é significativo, non, que o Partido Popular a día 7 de marzo nos presente os orzamentos un pleno onde hai 16 puntos da orde do día. É dicir, evidentemente o que pretenden é que os orzamentos pasen desapercibidos, totalmente. E tamén é significativo que nos lo presenten en pleno mes de marzo. E aquí teño que decir que, precisamente, a Voz de Galicia sacaba un artículo o día 5 de febreiro falando dos concellos que xa tiñan as contas claras e os orzamentos aprobados conforme ao que determina a lei. E naquel momento o dirigente político Puig, portavoz do Parlamento Galego do Partido Popular, criticaba abertamente e decía que non era serio que aqueles concellos que non tiñan as contas aprobadas que non as tiveran. Nós entendemos isto como un tirón de orellas clarísimamente un dirigente do Partido Popular ao goberno municipal de Morana. Ben, e lamentamos tamén, ademais disto, é que ademais de toda esta retaíla de orde do día de 16 puntos, pois que no punto 9 e no punto 11 van dúas mocións do Bloque Nacionalista Galego que precisamente facían unha proposta específica, nun caso ao respecto do transporte público, que precisamente saliu agora a conta tamén do terceiro plan de igualdade, na outra a raíz das asociacións de ámbito cultural e incrementar as partidas, e lamentamos que esas mocións non se tuveran debatido no mes de febreiro ou antes, conforme ao que está establecido das sesións plenarias de cada 2 meses e se adiara pois, ao mes de marzo. E lamentamos tamén que o goberno municipal pois, nin tan siquiera nos chamara pois, para valorar, evaluar ou decirnos clarísimamente que non contaban con que pretendían meter esas partidas incrementadas. A nós, pois, nos o facíamos desde o punto de vista, como dixen antes, do ben común, do interese social para a Moraña, e nos doi realmente que nos veñan a este pleno, nos traen os orzamentos, nos traen as nosas mocións, que digo eu que xa non terán moito sentido porque facían propostas específicas para os orzamentos do 2017, entonces pois temos que lamentar. Encima, pois eso, vamos a deixar pasar desapercibidos os orzamentos nun pleno que eu creo que tiña que estar especificamente centrado nos orzamentos, en debatir os orzamentos entre todos. Pero, evidentemente, ou nos dan aquí ás 3 da mañá, non sei se iso é legal, ou se non poderemos entrar a debatir os orzamentos polo miúdo. Fíxese vostede que falaba na comisión de dúas partidas específicas, unha era das axudas para persoas con un grado de discapacidade, con capaces, e outra para o convenio do fútbol de Moraña. Eu lle preguntei, unha creo que era unha proposta do Partido Socialista, non é? Sobre o incremento das axudas, e lle preguntei en comisión, e nós, hasta o mellor, estamos de acordo con ese incremento desas axudas, das dúas partidas, estamos de acordo. O que se me molestou foi a atitude, neste caso, da señora alcaldesa en comisión, ao respecto, sobre todo, cando preguntei polo convenio do incremento do convenio con Moraña. Simplemente, pois, como me parece normal, pois eu reprimino. Eu fixen as preguntas, creo que é o traballo da oposición, preguntar, evaluar, consultarle ao goberno e recriminar a actitude, pois, unha sonrisa un tanto, pois, creo que era tomarse a pregunta e eu creo que facía con todo o ánimo de saber. Pero que non me moleste que me ría ahora. Non, eu simplemente molestou na comisión e como na comisión me sorprendeu, pois estou recriminando. Agora, en todo caso, nos vamos a votar en contra dos tres orzamentos porque desde logo, e xa se falou en comisión, son exactamente idénticos a outros anos. Evidentemente, nós por coherencia votamos en contra todos estes anos dos orzamentos porque entendemos que son uns orzamentos malos e que son moi mellorables, independentemente de que haxa alguna partida que podamos estar de acordo, pero no seu conxunto en global creemos que hai que atender a determinadas
accións de goberno que non se contemplan nos documentos. Entonces, consecuentemente, pues vamos a votar por eso. Por la nuestra parte, pues simplemente pues, esa aclaración. Y bueno, me gustaría también que sea que fue aclaración referente a partidos políticos de Pontevedra, de Santiago, de un lado e de outro. Eu fui a Pontevedra, así, a un pleno tamén onde iba moitísimo orzamento. O sea, cando debato no Concello de Moraña me gusta debatir os problemas e os asuntos do Concello de Moraña, non? Pero, bueno, podemos falar porque somos partidos dun sitio no outro e no outro máis, non? Pero, certo, si podo acabar de falar, o dixo neste punto tamén, vale, cando falou do orzamento, que iba a votar en contra. Entonces, pues bueno, non falei nada de Pontevedra. No, neste punto dixo que había unha orden do día onde que viña de moitos puntos e tal, bueno, pero usted pode falar nun punto do que queira e eu podo falar neste punto tamén do que eu queira, non? Entón, eu agora lle fago referencia tamén a que o seu partido político tamén en outros plenos, en outras ordes do día tamén incluyen, por suposto, con un montón de ordes do día, o sea, que, bueno, a orden do día que temos do pleno e o que vamos a traballar aquí en Moraña. Sí, pasa que había plenos todos os meses. Claro, por eso, porque lle corresponde todos os meses, e no Concello de Moraña lle corresponde por lei cada 3 meses, e témolos cada 2 meses. pero non tuvemos cada 2 meses, non tuvemos. Decidiu que Partido Popular cada 2 meses, porque tenía a maioría, decidimos cada 2 meses, e non é certo que se impone cada 2 meses. Por lo tanto, vamos a proceder a votación. Votos a favor, abstención, en contra, aprobas por maioría.